Un informe da Intervención Municipal en Chantada rexeitou as alegacións presentadas polo Grupo por Chantada a un suplemento de crédito pro pago de facturas por valor de 630.000 euros que xa foran recorridas en varias ocasións por grupos da oposición e que datan de obras realizadas en pistas xa no ano 2015. O devandito informe foi apoiado no Pleno por INTA e tivo a abstención dos populares. O PSOE e o grupo impulsor destas alegacións votaron contra a resolución deste informe. Nós o que fixemos foi unhas alegacións que as temos, como sempre, subidas tamén á nosa web, por se alguén quere velas, porque aí explicamos con detalle como foi todo este proceso, como incluso un anterior interventor municipal que houve non reparou no seu día esta actuación cando incluso o propio Consello Consultivo ratificou a súa nulidade, por lo tanto, debería ser no seu momento reparada, e as propias disposicións legais tamén recollen as responsabilidades en que incorren os causantes destas irregularidades. E iso é o que en ningún momento aquí se incoou ningún expediente de responsabilidade, nin se analizou as responsabilidades, nin ninguna destas cuestións. Entón, a mí me parece moi pouco serio chegar a hora e dicirlle á cidadanía: oye, mira, tienes que pagar aí 600.000 euros porque fixen isto mal, pero bueno, non pasa nada, pagámosla, xa está. Non é pagámosla, xa está. Se isto se fixo mal, porque se fixo mal, que non fixo mal, e cales son as consecuencias. O que non se pode... Claro, é que é toda unha cadea. Si permitimos que os xestores públicos xestionen sin ningún tipo de responsabilidade nunca, pois seguiremos así eternamente ou cada vez pior. Son máis de 600.000 euros que a partir de maio de 2015, ou seja, ao comezo da legislatura, se contrataron verbalmente e a dedo con dúas empresas sin ningún tipo de licitación, nin seguindo, polo tanto, o que marca a lei de contrato do sector público, que o propio Consello Consultivo de Galiza ratificou a nulidade de pleno dereito destas facturas e ora preténdense indemnizar as empresas pola cantidade que as propias empresas piden. Incluso hai un informe dun técnico municipal que valora en máis o que lle habría que pagar do que piden as propias empresas. Entón, ou estamos nun caso único na administración pública de empresas facturando a perdas, ou aquí estásenos tomando pelo, como tampouco é normal que non se desconte beneficio industrial, ainda conta se negaba que na facturación das empresas houbera beneficio industrial. Entón, bueno, non sei, teremos aquí empresas tamén que están facturando sin beneficio industrial, a diferencia do que ditaminan todas as sentencias judiciais que hai sobre casos parecidos, que sempre din que hai que descontar estes conceptos e que non se poden facer indemnizacións polo valor da totalidade do que piden as empresas. Se hai que indemnizar as empresas por eso que perderon, entón terá que indemnizalas quen contratou e quen xestionou isto conforme non é a lei. O que non pode ser é cargarlle á administración pública, á facenda local, cousas que non lle pertenecen. No seu momento o Consello Consultivo díxosenos que, bueno, pois así a través de factura que non as pagáramos, que non deberíamos pagalas, e o que tiñamos que facer é indemnizar as dúas empresas que fixeron os arranxos naquel intre, pois alá polos meses de setembro e outubro do 2015, e que, bueno, pois agora se aprobou esta indemnización no pleno anterior, houve estas reclamacións, e o que se fixo outro día desestimar as reclamacións e poñeros en vivo para terminar pagando, pois agora nun mes e medio. É dicir, que se pagaría en lugar de facturas, indemnizacións polo mismo valor? Pola mesma cuantía. É un tema que imos arrastrando dende o ano 2015, unha auténtica chafallada naquel momento. Decidiuse ordenar a unha empresa que fixera unha serie de obras sen proxecto, sen crédito para dotalas, e nós naquel intro que fixemos foi interpoñer un recurso de reposición que levou este expediente ao Consello Consultivo e no que se decidiu indemnizar a empresa, porque claro que é certo que fixo as obras, pero tamén recalcar a mala praxe que fixo o equipo de goberno. Pois ben, agora o que se fixo no pleno anterior foi dotar esa partida de crédito a través dun suplemento e o que hoxe viña a pleno era a resolución das alegacións que presentou o grupo político por Chantada.
Esas alegacións foron rexeitadas por defectos de forma, pero nós entendemos que o gordo do que se di nesas alegacións é perfectamente certo. Foi un feito inaudito a revisión desas obras, o valor, lembremos que é o único caso no que se ve que unha empresa traballa supostamente a perdas, porque unha vez que se revisaron as obras resulta que se valorou que custaban máis do que a empresa pedía. Nos mantivemos o de sempre, votando en contra deste suplemento e tamén agardando que cando veña este recoñecemento a pleno o informe de intervención estableza tamén a legalidade desta actuación. Houve unha mala tramitación desde o inicio no expediente, nos así o manifestamos, outros grupos incluso chegaron un pouco máis lonxe, nos manifestamos no pleno, consta en ata a nosa posición, entendemos que desde o principio houve unha mala tramitación do expediente que se fixo dunha forma incorrecta e, polo tanto, o grupo de goberno está neste momento unha tesitura que non sabe os pasos que dar. Fíxose un recoñecemento de crédito, estáse iniciando o expediente e agora será intervención e será a Secretaría as que digan os pasos a seguir para que se poidan pagar estas facturas. Nos entendemos que hai un proveedor que fixo un traballo e tense que pagar, evidentemente, pero habrá algunha responsabilidade por parte de alguén a hora de tramitar o expediente e o tempo dirános quen foi quen incurriu nestes defectos de forma.